pola banda, pero non no estadio, está unha festa da Reconquista que coincide hoxe. Antón López, o noso compañeiro, anda por Vigo. Hola, Antón, non sei se na Reconquista se nota o derbi. Pois pois non o sei, a verdade é que non o preguntei, quizáis é un pouco cedo para o derbi, aínda que está claro que un derbi Celta de por sempre un derbi, supoño que sí, pero de momentos por aquí non se ven camisetas, se é o que te refires ti, María. Estamos no Berbés, como podedes ver, e hai moitísimo ambiente nesta Reconquista 2016. Rememoramos que fai 207 anos os vigueses e viguesas expulsaron as tropas de Napoleón do casco vello de Vigo. Estou ao lado con Fiz, que é un dos responsables máximos da organización. Fiz, bons días. Moi bo día. A ver, tes 20 segundos para vender o que vai pasar aquí hoxe mañán no casco vello Vigo. Exacto, é que parece fácil, pero non é. Sí, mira, vamos a ver, que vai acontecer? Pois vai haber máis de 50 actuacións de agrupacións culturais folclóricas de Vigo e da comarca, non? A maiores, mañán, a 6 da tarde, é a gran representación da expulsión das tropas napoleónicas, que a este ano están un pouco rabudos, teñen o tempo da súa parte, pero que faremos todo posible para que unha vez máis repítase a historia, non? E es de Vigo? Son de Vigo. E que significa para ti a Reconquista? Pois significa moito, porque son un dos que estou dende antes de parila, vamos. Comezamos pouquinho a pouco e estamos en este gran monstruo que alberga ao redor de 100.000 persoas por día. Que pouco a pouco vais animando o barrio, e sobre todo agora, pois para a hora do café, estarán casi que seguro todas as rúas das prazas do barrio ateigadas de xente. Mira, agora mesmo teño que ir a entrevistar a unhas viguesas que me dan moito, pero moito medo. No, que va, son bravas porque son da Ribeira, pero son levadeiras. Pero dixeronme que las mañan van a ser as que van a correr os franceses. Que non sei, precisamente os homes en aquela época estaban na guerra e foron as mulleres precisamente as que máis valor lle botaron para botar os franceses fora. Bueno, vou a por elas a ver que me pasa. Sorte. Grazas, Fid. Hola, bons días. Aquí estamos. Dixeronme que tiña que ter moito coidado con todas vostedes. Porque mañán a estas horas máis ou menos van a empezar a correr os franceses, os gabachos. Mañán xa se acaba de vender o peixe. Mañán pola mañán vendes o peixe. Que vai pasar mañán pola mañán, entón? Pois que salen as peixeiras a vender o peixe e as verdureiras a vender a verdura. E despois diso vai haber o enfrentamento cos gabachos, ou non? Na tarde, sí, teñen que escapar, teñen que largar xa. Xa está preparado todo. As sarténs tamén. Todo. Onde? Na Praza da Constitución, porque eu non mo quero perder. Na Porta da Gamboa. A que hora? As 6 da tarde. Na Porta do Sol. Na Porta do Sol onde empezamos a luitar. Porque aí onde queren apoderarse de todo. Non pode ser iso. Non, que va. Por franceses que se apoderan de Francia. E como foi aquel feito histórico? Que mo pode contar? O alcalde. Teniente Almeida. Que tal? No, eu mañán transformarei-me no Teniente Almeida, mais hoxe sou... Quen foi o Teniente Almeida? Foi un militar portugués chamado por un rico hacendado que podía ser perfectamente eu, para contribuir e axudar a expulsar os franceses na batalla que tiña, na guerra que tiña preparada para a súa expulsión. Que vai ocurrir? Vai a acontecer que vamos a rememorar un acontecimento histórico, porque é a cidade de Vigo a primeira derrota de Napoleón. Iso valemos unha... Sí, unha fama que hai que... Unha fama e é unha idea que une a Vigo. Entonces, o que se vaya... Teño que despedir. Xa, temos que irnos. Como van facer os gabachos? Como os van a facer? Agora! Agora, gabachos! Non se digo. Adeus, María, adeus. Ata logo, Antón. Dende logo non queda un francés.